Vale. Ben, moi bo día a todos e todas, grazas por asistir a esta rolda de prensa que ten por obxectivo o Grupo de Compostela Aberta presentar unha nova iniciativa que levamos ao vindeiro pleno e en particular en este caso trátase dunha interpelación á concelleira Mila Castro, que é a concelleira de Políticas Sociais. É unha interpelación para pedir explicacións porque de momento consideramos insuficientes as respostas que se nos deron tanto por escrito como oralmente en diversas intervencións. Por que levamos adiante esta interpelación? Porque despois dun ano no que a concelleira rexeitou o modelo e o proxecto do Centro Municipal de Atención ás Persoas sen Fogar, un proxecto que cumpre lembrar, sempre queremos recordar que este proxecto, este centro municipal, fora un proxecto resultado dun longo proceso de interlocución que fora consensuado coas entidades e coas persoas expertas na materia. É dicir, foi un proxecto que se acordou coas persoas que de maneira cotiá e de maneira experta traballan coas persoas sen fogar. Por outra banda, cumpre lembrar que este proxecto do centro municipal xa contaba con financiación, xa estaba aprobado e era un proxecto que alcanzaba os 800.000 euros da EDUSI. A pregunta que nos facemos e que volvemos a trasladar é que hai a día de hoxe. Dende o noso punto de vista, hai ben pouco ou nada respecto ao contido dese novo centro redefinido como o Centro de Inclusión Social que viría a sustituir ao centro municipal. Por unha banda, sabemos que o goberno de Bugallo non quiso investir 800.000 euros nun proxecto dirixido ás persoas sen fogar e tamén sabemos que a concelleira en realidade apostou por reducir ese investimento e mesmo abortar o proxecto do Centro Municipal de Atención ás Persoas sen Fogar. A concelleira Mila Castro segue evitando explicar como vai a funcionar pola contra ese Centro de Inclusión Social anunciado e que tipo de asesoramento está a ter para o seu deseño. Chámanos a atención que se desbotara, que se rexeitara de maneira tan clara e directa o proxecto impulsado por Compostela Aberta, sobre todo tendo en conta que no pasado, cando o Grupo Socialista estaba na oposición e se levaban ao pleno iniciativas de apoio a proxectos similares, a posición política do Grupo Socialista e da concelleira Mila Castro sempre foi de votar a favor. Despois, se teño ocasión, podo mencionar algunhas destas cuestións, desas mocións, desas iniciativas que por unanimidade tamén foron avaladas, amparadas por o Grupo Socialista. A día de hoxe só sabemos que se ten iniciado un proceso de acondicionamento do edificio de Belvís, pero nada máis de cales son realmente as funcións concretas que vai a ter ese novo centro, non? Cales van a ser as actividades, cale vai a ser a liña de actuación. Resulta evidente para nós, ao menos, que o goberno de Bugallo non sabe ou non sabe o que quere facer en Belvís ou non quere facer realmente moito en Belvís. O único que tivo claro é que non quería darlle continuidade ao proxecto de Compostela Aberta. Quero engadir que, malia as diferentes preguntas escritas e iniciativas plenarias que o noso grupo lle trasladou ao grupo de goberno, non tivemos unha resposta clara, concreta e sen contradicións sobre cal era realmente o obxectivo do Centro de Inclusión que fora xa, por certo, anunciado en febreiro do ano 2020. A Concelleira de Políticas Sociais deu conta do cambio do proxecto precisamente no organismo de participación da EDUSI e deu conta dese cambio no mes de setembro. Pero hai unha contradición entre as declaracións que fixo a concelleira dicindo que foi un proxecto que obtivo unha gran acollida, que se acolleu con interés e con entusiasmo, e o que recolle precisamente as actas dese órgano. Mila Castro, por unha banda, en ese órgano non especificou en ningún momento as actividades e as funcións que iba a ter, e por outra banda, como decía, das persoas que asistiron a esa reunión, de 7 persoas, 6 persoas indicaron, está recollido así na acta, que lamentaban que se desbotara
o proxecto que fora consensuado e impulsado por Compostela Aberta no anterior mandato, o Centro de Atención Municipal de Atención ás Persoas Sen Fogar. 7 persoas, desas 7 persoas, tan só unha, manifestou pois un apoio, unha concordancia. E a maiores tamén nos preocupa que nesa mesma reunión 2 persoas que integran o órgano de participación da DUSI pois tamén mostraron as súas queixas pola falta de transparencia e de acceso aos documentos técnicos sobre os cambios propostos, non? Na mesma resposta por escrito a unha pregunta que lle fixo Compostela Aberta, o 26 de xaneiro tamén nos chama a atención a disparidade de por unha banda se nos confirma unha cousa e despois descubrimos que todavía o que se nos confirma non estaba aprobado. Refírome, en este caso, ao expediente administrativo completo para a redacción do proxecto do Centro Integral para a Inclusión Social. Se nos indicaba que xa estaba no Departamento de Contratación para o inicio do proceso, pero realmente esa foi a contestación que se nos deu formalmente por escrito, pero non foi ata o día 4 de febreiro, non o 26 de xaneiro, cando realmente a concelleira de Facenda asinou esa resolución. En definitiva, nós entendemos que esta concelleira ten que dar máis explicacións claras, por unha banda que quere facer con ese novo centro aminorado en canto a recursos económicos e en canto a prestacións de servicios que quere facer realmente, e por outra, que dé explicacións sobre esas contradicións e esa incoherencia entre o que ela di e o que aconteceu tamén nese encontro. En definitiva, as persoas expertas relacionadas cos colectivos das persoas sen fogar amosaron no seu momento que lamentaban que ese proxecto que xa estaba encarrilado se suspenda e por outra banda queremos interpelar a concelleira para que dé explicacións sobre un proxecto que máis alá do edificio preocúpanos que non haxa ningunha idea, ningún amparo, ningún acompañamento por parte de ningún colectivo ou entidade experta. Básicamente estas son as cuestións máis relevantes en relación a esta interpelación. Simplemente para rematar, como decía antes, as contradicións, a falta de coherencia de cando se goberna a cando se está na oposición, pois lembrarlle tamén a concelleira Mila Castra que no ano 2015 o Grupo Socialista no Pleno votou a favor dunha moción de Compostela Aberta na que se aprobou por unanimidade pois que se instase ás administracións públicas, a Xunta de Galicia, a Deputación da Coruña, a que colaboraran económicamente co Concello para a creación dun centro municipal de acollida para as persoas sen fogar. Eso foi no 2015. Seguramente Mila Castro teno que lembrar moi ben. Era un centro de acollida 24 horas. Temos máis exemplos de apoios sostidos durante o seu rol na oposición. No ano 2016, o PSOE volveu votar a favor dunha moción de Compostela Aberta na que novamente se instaba, neste caso, a Xunta para corresponsabilizarse na atención ás persoas sen fogar e a colaborar co financiamento integral dun centro 24 horas. E, por último, para facer memoria tamén, no ano 2018 houve unha declaración institucional e, polo tanto, co apoio do PSOE para a adhesión do Concello á Carta Europea dos Dereitos das Persoas en situación de senfogarismo, que sinalaba unha vez máis a necesidade da colaboración de todas as administracións públicas para buscar solucións sólidas e suficientes de carácter habitacional para as persoas sen fogar. A día de hoxe entendemos que non hai nada feito en canto a ese novo centro de inclusión social máis alá do inicio da rehabilitación ou mellora do edificio por fora, pero non nada por dentro. E nada máis, se queredes facer algunha pregunta ou cuestión en relación a isto, encantada de contestaros. O edificio está ben, o edificio. FIAC de Belvís é un... No medio, o que está máis hacia o fondo. O último edificio que está... Como é? FIAC, verdad? O FIAC. Chamase o edificio CIAC.
Bueno, non sei se hai preguntas, cuestións. Vale. Bueno, pois moitas grazas por vir e que teñades bo día.